Boas estresadas. Coñecedes a Willy Fogg, non? Ese que deu a volta ao mundo en 80 días. Pois temos que decir que hai quen tardou 3 anos en viaxar dende Galaecia ata Constantinopla. Pero, relax, porque isto pasou no século IV e, precisamente, os medios de transporte a motor non estaban ao día. Estamos falando de Egeria, unha viaxeira escritora que nace na provincia romana da Galaecia. Comúnmente solíase decir que era monxa, pero na actualidade sabemos que é unha confusión a raíz dunha mala traducción do latín ao castelán, porque naquela época non existían as monxas. O máis probable é que fose unha dama da alta sociedade. E por que foi tan importante a Egeria? Porque é a primeira muller da Península Ibérica da que se ten constancia na documentación que viaxa só polo mundo. Ademais, considerase a primeira peregrina porque a súa viaxe tiña unha fin espiritual, pois levaba a Biblia como guía. Foi a lugares como Exipto, Palestina ou Constantinopla, actual Estambul, que eran considerados santos lugares. Todo isto entre os anos 381 e 384. Testemunho que quedou recollido no seu libro Itinerarium ad Loca Sancta, que son un conxunto de cartas que lle enviaba a outras mulleres. Non é ata 1884, cando un investigador italiano atopou seus escritos na biblioteca de Arezzo, en Italia. Non se sabe realmente que foi dela, nin cando morreu, xa que se lle perde a pista nunhas cartas nas que conta que está a voltar de Constantinopla, nas que dicía: "Señoras mías, dignaos tenerme en vuestra memoria, tanto si continúo dentro de mi cuerpo, como si, por fin, lo he abandonado". Ata aquí o rastrexo sobre a primeira peregrina da historia coñecida, e esperamos que aprendese desmoito. Chao.